Bos días a todos dende o meu recuncho de Trevinca. No transcurso do ano, un grupo cultural como o noso, nós, a xente do redor, son moitas as datas nas que celebramos acontecementos importantes. Poden ser presentacións de libros dos nosos compañeiros e compañeiras, poden ser tamén inauguracións de exposicións e un longo etcétera, sempre no eido da cultura, que nos enriquecen e aglutinan. Pois ben, onte, na Asociación Cultural Vista Alegre de Bandeira, tivemos o privilexio de facer a presentación do número 20 da nosa revista. Grazas á labor extraordinaria do noso compañeiro e poeta Xoán Linares, membro destacado deste templo da cultura en Bandeira, apoiado polo seu concello de Silleda na persoa da súa alcaldesa e máis da concelleira de Cultura. Hoxe, polo tanto, comenzarei coma sempre co meu espazo das madrugadas dende o meu recuncho. Co número 20 da nosa revista nas miñas mans, por rigurosa quenda de aparición na mesma. Por iso hoxe terei o pracer de poñer voz a un delicioso poema do noso polifacético compañeiro e amigo Armando González López, titulado A Volta. A Volta. Hai un libro aberto pousado cara abaixo por ribo dunha mesa. Na tapa de adiante, a túa vida, ascendente e colorida. Na contratapa, embaixada, as lembranzas dun xa foi a piques de ser esquecido. Nelas redescubro retrincos de cando erades cativos, nenos, petís, raparigos, ao ver os mesmos feitizos agora teus cos teus fillos. E lembro ao meu pai cos seus netos, a miña avoa conmigo. Recréome noutros tempos e repítense os momentos, por máis que sexan diferentes tamén os protagonistas presentes. Os mesmos sorrisos, a mesma ledicia, a mesma inquedanza pola vida, os mesmos medos, as mesmas teimas, entregados aos mesmos xenes e ao mesmo ADN. Entón é cando te decatas da inxusta inconsciencia do presente, ollada dende o pasado, e agardas que non pase o mesmo, cando no futuro e cos teus netos penses de ti o que agora eu penso. Que festa, que xolda de inocencia, a inconsciencia da nenez. Que continua reinvención para chegar sempre, con diferente ocasión, xeración tras xeración, a esta mesma conclusión e ao mesmo punto de partida. Imaxes vivas en sepia e desenfocadas, as pretéritas cheas de cor e festivas, as da actualidade descarada nos refrega na faciana, retorcendo o corazón de trapo protexido entre farrapos. Por onde virás, gume da gadaña? Non por me velar, senón para estar preparado, dócil, entregado como un año ao único destiño claro. Xa comenzo o meu desvarío e penso que a maza de Silvio foi composta por min, nun soño insumiso daqueles, igual que o como gasto papeles. Co mesmo cairel de verbas e de meles. Cunha fondura do sentimento que soamente refrea o esmorecer do meu entendemento. E revivo o breve instante en que no estás para vivir de alguna manera. Moitas grazas, Armando González.